O Plan Integrado de Emprego de Amicos arrancou no mes de novembro coa participación dun cento de persoas que reciben formación a través de itinerarios personalizados nas áreas de comercio e almacén, así como habilidades transversais no manexo das novas tecnoloxías e orientación cara ao emprego. Aínda que o programa non rematará ata outubro, Amicos realizou un acto de entrega de diplomas para facer balance dos resultados. O Programa Integrado de Emprego neste momento presta apoio a máis de 100 persoas e conseguiu que máis de 70 delas tocaran emprego. Ao mesmo tempo conseguiuse formar ás 100. As 100 persoas están, as máis de 100, están en algunha actividade formativa ou, sobre todo, enfocadas a cara a estimulación cara a emprego e acercamento cara a emprego. Son programas moi bons que significan un cambio un antes e despois, sobre todo porque no caso do noso, máis do 70% tocou empleo en maior ou menor medida. E ese é un indicativo, por unha parte, de que se poden facer cousas, de que hai que seguir insistindo e, ao mesmo tempo, a formación e, sobre todo, a activación cara ao emprego é un elemento moi importante. Como en anteriores edicións, o plan conta co apoio da Xunta de Galicia, que destinou 300.000 euros a esta iniciativa encamiñada a favorecer a inserción laboral dos colectivos con maiores dificultades. Desde a Xunta de Galicia entendemos que programas como estes nos que se favorece e se multiplican as opcións de inserción laboral dun colectivo con tantas dificultades para a inserción como que traballa con Amicos, é un prazer comprobar que traballando de xeito conxunto os bons resultados son palpables, obtense. A directora xeral de Formación para o Emprego aproveitou para informar de que mañá mesmo remata o prazo de presentación de solicitudes para a convocatoria de Plans Integrados de Emprego 2023-2024, que estará dotada con 10 millóns de euros e alcanzará a 4.600 persoas.